Entonces, en justicia me ves obligado a decirvos dónde están los resentidos. Nos años 70, esta dirección intentó teñir de amarillo toda esta planta. Toda. Pois ben, fixalo ben, anos 70, incluso parte dos finales dos 60. Pois entre vós, tedes algún compañeiro que daquela se lle colocou unha bata encima da mesa para comprarlle a súa conciencia. Donde está? Donde está a indignación daquela e a todos os que están aquí xubilados participando? Daquela se daban 13 pesetas en xornal por hora. Non mito, porque aquí hai moitos testigos e sobre todo os que executaron aquelas medidas discriminatorias. 13 pesetas en hora son 200 euros ao mes. Ose, eso se ofrecía tamén por deixar de ali a nosa conciencia de clase. Pois ben, non renunciamos e convivimos con ela hasta o final. Saliron por esta porta coa cabeza alta. Por eso están aquí, porque teñen dignidade. Son eles os que a perderon, os indignos, os represores, represores fracasados, porque non lograron o seu objetivo, que era liquidar, como fixeron en Ourense. Non, aguantaron. Nos entregaron o seu testigo como compañeiros decentes e nos intentamos facer o mismo con esta actuación de represión sobre dos compañeros despedidos. É o que tratamos facer, transmitirles ás novas generacións que nunca renuncien a súa conciencia de clase, que é o máis importante que poden ter cando cruzan ese torno, e poder estar o día de mañá na calle paseando tranquilamente e coa cabeza ben alta como personas e como traballadores. Eles teñen que esconderse porque teñen a conciencia chea de merda como represores fracasados. Por eso, compañeros, que sepades todos os novos que estes homes e mulleres que están aquí xubilados son homes ao 100% con dignidade, e é un orgullo para todos nós contar